Madeira rayada de tigresa. Prendes maladera dándome fuerte con ela no cu. Dame lume que os no fume, eu quero fumarte inteira e cartografiar tu corpo dende norte ata o sul. Poucas escasas sutilezas. Teño un beixa deses leis pegados sempre nas tuas pernas. Cando sinto o camiñar dos teus beizos nas orellas, estou máis quente que o aceite dun churreiro en día de feira. Quero desfacer, quero desfacer, quero desfacer, quero desfacer, quero desfacer a cama contigo e despois pola mañá voltar a facela cargando sagarimos. E vermelhos nos seus bicos. Bendito feitizo que me volta cheno cunca de viño. Noite que non ten teu suor, solo é tempo perdido. O chiro de colche dame fortes para non morrer de frío. Mancio, que te joda, bien jodido. Son o tipo máis rico, borracho, bebe todos os rizos. Un sorriso, unha ilusión, verbo sujetado. Béseme na cara rara, parva mirada que non esquivo. Quero desfacer, quero desfacer, quero desfacer, quero desfacer, quero desfacer a cama contigo e despois pola mañá voltar a facela. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Pois moi benvidas a todos e moi benvidos, creo que non sonou a intro, pero se hizo el silencio, que tamén de vez en cando vai ben. E hoxe vimos a plantilla titular completa, quinteto de inicio. Don Milito, boa noite.
Moi boa noite, Darío, moi boa noite ao parenteiro. Aí estamos. Carlos, que tal? Boa noite. Bueno, boa noite para quen as teña, non? Eu penso que o partido de onte fixo un luz moi complicado, pero fai un bar moi atractivo, non? Porque cando gañamos, que guapos somos, que lonxe mexamos, pero cando perdemos temos máis chicha que traballar e hoxe vai estar interesante. Exactamente. Oxe, un programa do que algún se quería perder e que se subiu a flota no último momento. Non é o caso de Gonco, que tal? ¿Qué pasa, chavales? Pues sí, efectivamente, un lunes más puntuales que nunca, que hoy empezamos incluso antes de tiempo para los que tanto rajáis. Así que nada, como dice Carlos, ¿no? Un lunes hay un poco agridulce, pero bueno, va a dar de sí el programa, así que eso, vamos a pasarlo bien. Exactamente, para iso está con nós tamén de Dog, como estamos? Hoxe xa tiñas moitos frentes abertos, estas últimas horas da tarde. Só lo deixo un titular, seguimos na loita. Hai que ser positivos, non vir aquí de cenizos. Para cenizos xa chego eu e son optimista, así que darlle pa diante. Sí, señor, pois veña, non sei se Milito nos quere facer un pequeno resumen desa derrota por un 2 en Espiñedo ante o Barça B. Bueno, pois sí, nada, todos estábamos onte bastante expectantes polo partido, falábase fora do estadio, non? De que todos os equipos de abaixo estaban gañando, e que era moi importante, non? Gañar este partido, bueno, pois a verdade que non puido ser, foi unha boa mágoa, e bueno, pois a alineación que todos agardábamos, expectantes un pouco tamén de ver a Enol quizais estar entre os suplentes, pero non foi así. Outro partido máis que se perde o dianteiro asturiano. E bueno, o Arenteiro arrancou da mellor maneira posible, aínda que o resultado non chegara neses primeiros minutos de volcarse. Sí que é certo que empezou cunha presión espectacular, a verdade, sorprendeume moito, quizais sabendo do estilo de xogo que ten este Barça B, que é un equipo que se caracteriza por moi boa salida de balón, por dar moitos pases, combinar moi ben, e sí que é certo que neses primeiros 15-20 minutos o Arenteiro maniatou todo o conxunto blaugrana. Eu non sei, perdín a cantidade de veces que me levei as maus á cabeza neses primeiros minutos de ocasións marradas, tanto por Ferreiro como para min a máis clara, creo que quizáis a de Diego Gómez, que se planta só e o seu disparo vaise por riba do Longueiro. Pero bueno, errar é lícito, non? Entonces, bueno, non dimos conseguido ese... Xa te vexo, Gonzalo, xa te vexo. Xa sabes un pouco por onde vou, non? Sí que é certo que non conseguimos ese gol, creo que lle dimos as o filial Blaugrana, eles fóronse pouco a pouco poñéndose un pouquiño máis cómodos no partido. Creo que Unai Hernández, para min o seu mellor xogador, despois comentaremoslo nas notas, a verdade que se fixo un pouco cos mandos do partido, bueno, aí chegou o gol nesa xogada de infortunio, nun erro de Javi Oviedo na salida, que non acerta o pase, e nada, Víctor Valverde aproveita que está adiantado Diego García e coloca o 0-1. Chegamos ao descanso cun mazazo que non agardábamos vendo como estaba indo o partido, pero o Arenteiro non se viu abaixo en ningún momento. Creo que saliu incluso máis enchufado que na primeira parte, non quizáis en canto a caudal ofensivo, non? Que falaba Jaliel en rolda de prensa, pero sí en gañas en querer ir a polo partido, e tamén tuvo as súas ocasións na segunda parte para meterse no partido. Non quixo entrar a pelotiña e nunha acción na que estamos atacando, Ferreiro protesta unha falta que para min é clara, pero bueno, sí que é certo que o millor quedouse ali quieto demais, pedindo explicacións ao Linier, e montou a contra o filial do Barça para facer o 0-2, obra de Dani García, e bueno, aí parecía que se iba un pouco máis ao partido,
Jardiel xa había feito, creo que nese momento, o primeiro cambio, que entrara Thiago por Llano, e logo deu entrada ese doble cambio de Curro e Marquitos, pero sí que é certo que dimos conseguido ese 1-2 no córner, quizáis na acción menos probable, según estaba sendo o partido, despois de tropececentos córner, non sei cantos tuvemos, que non demos conectado, e aí Pascu conseguiu un 2 e logo xa non houve tempo para consumar a remontada. O que decía de Doc, seguimos na loita, creo que non se pode facer máis a nivel ofensivo e ter menos rendemento, xa o comentaba Jaldiel na rolda de prensa, e bueno, a seguir. Creo que facendo unha reflexión, estamos moi mal acostumados, creo que non se pode poñerlle un pero a este equipo despois dos 90 minutos de onte, porque para min, xa o fixen na rolda de prensa en forma de decirlo a Raúl Jaldiel, eu felicitei a todo o equipo polo compromiso, porque a verdade é que non é sinxelo contar con xogadores que estás contando a día de hoxe e dar un rendimento tan alto como se está dando. E penso que hai que ter cabeza, e penso que hai que saber onde estamos, quen somos, a onde vamos, e que este equipo non podemos virnos abaixo as primeiras de cambio, e creo que ainda nos quedan moitas alegrías que dar, e creo que o próximo fin de semana temos outra oportunidade para elo. Sí, yo por lo que comentabas, Milito, pues esta vez normalmente en primera ref no hay estadísticas de partido. Esta vez entiendo que porque es el Barça B y tal vez se le hace un seguimiento especial, sí que hay estadísticas, ¿no? Según Flashcore, que bueno, no sé hasta qué punto es veraz a este respecto, pero el Arenteiro tiene un 68% de posesión, tira 16 veces, de las cuales solo 4 van a puerta, y tenemos 11 corners a favor. El Barcelona únicamente tira 3 veces, 2 a puerta, 2 goles, y tiene 2 corners. ¿Qué quiero decir con esto? Que eso está mal, porque despois ten esa parada de Diego na primeira parte, pero bueno, é moi similar o que... La mano abajo de Diego, sí, efectivamente. Pero bueno, é moi similar. Seguramente habrá algún tiro máis do Arenteiro, bueno, pero serán aí os datos. Entonces, quiero decir, si nos vamos a los números, efectivamente, pues parece que hay un dominio importante, incluso aplastante por determinados tramos de Club Deportivo Arenteiro. Yo creo que ayer, en global, nadie puede salir enfadado con el equipo, pero es que es fútbol y hay que meterla. No me acuerdo quién era, ¿no? Aquel entrenador que decía, si esto es muy fácil, cuando metes en la portería contraria suma un punto y cuando meten en la tuya el equipo rival suma un punto. Pues eso, tiramos a puerta 85 millones de veces y no somos capaces de meterla, y nosotros en el primer gol yo no me bajo de que es un error de concentración. O sea, tú hablabas antes de asumir riesgos. O sea, no seré yo quien queme al bueno de Javi. O sea, Javi probablemente sea uno de los 2-3 mejores jugadores de lo que va de temporada. Desde que se asienta el año pasado, después de esas 8, 9, 10 primeras jornadas, es un jugador que está dando un rendimiento superlativo, pero sí que es cierto que, bueno, que ayer tiene un error muy, muy grave, que yo creo que es un error de concentración, de exceso de confianza. Das un pase que no toca, porque no es una cuestión de que quieras jugar fino o no jugar fino, es cuestión de que se te va completamente la perola y regalas el balón ¿quién es? ¿Barberá? O no sé, fue Barberá, no sé quién fue el del gol. Non, creo que non é Barberá, creo que rexeitan un xogador e cae a Barberá despois. Bueno, ahora mismo non sei que xogador era. Sí, bueno, yo no vi repetición ni ve nada, pero bueno, en cualquier caso, ¿no? Que al final ahí te cuesta ese 1-0, que yo estoy completamente seguro, y quitarme la razón si queréis, de que si no nos meten ese gol de esa forma y en ese momento, acabaría cayendo, porque a partir del gol es cuando ellos empiezan a crecer. Entonces, lo dicho, creo que no nos hacemos ningún favor, que cada vez que hacemos un partido, o sea, cada vez que perdemos un partido, si lo que hacemos es tener que aludir al global de la temporada,
yo creo que negar esa crítica es que, de hecho, estoy seguro de que el cuerpo técnico y los jugadores están más jodidos que nadie y que no caen en esta autocomplacencia de, bueno, pero vamos cuartos, estamos en playoff, la temporada es muy buena. Una mierda. Quiero decir, estás cuarto, estás en playoff, estás en una temporada increíble, pero ayer tienes 25 ocasiones y no eres capaz de meter un puto gol, bueno, en el córner y ya con el partido acabado, y a nosotros nos llegan un par de veces y nos cascan las 2 veces. Pues hay que criticarlo, hay que decirlo, es una putada y hay que arreglarlo. No sé cómo, yo entiendo que todos los partidos que sean en esta lógica vas a ganar 99 de cada 100. Ayer tocó perder, hay que sacar conclusiones, pero bueno, los últimos partidos parece más norma que casualidad. No sé cómo lo veis vosotros. Ahora que Home, comentas é que... Perdón. No, dalle tu carreiro, dalle, No, dalle, digo, ahora dalle. que comentabas o tema do gol, o pase de Javi que interceptan e demais, porque despois houve un run na grada que evidentemente onde estamos no fondo non se escoita nada. Comentaban en Twitter que había un run con Diego, con non sei que. A ver, Diego cometerá moitos erros, é humano, está no campo e sálvanos moitos tamén. O que menos espera Diego é que o central lle vai a dar un paso adianteiro e o venda fora da área. Non se pode criticar o que non é criticable, non sei, aí Diego é o que menos culpa ten. Cero culpa de Diego. Claro, que por poñer un pouco de paz no asunto, porque non sei a que veu, eu escoitei foron comentarios, vamos, non eu o que pasa na grada non o escoito, desde o fondo malamente escoito o que tiño ao lado, non. Pero houve ese run que se estaba adiantado, que se está sempre adiantado, que se non sei que, a mí que me perdonen, eu hoxe por hoxe é o mellor porteiro que vin xogando cos pés en Espiñedo, e Lexos de Espiñedo dos mellores tamén. Leva dado moitos puntos, cada saque que fai é unha contra, leva salvado moitos puntos, seguramente non leva dado moitos máis dos que nos leva arrastado. En este caso, o que menos espera Diego, estando fora da área, é que o central lle vai a entregar o balón ao dianteiro. Vamos a ver. Que Javi non o fai querendo, porque evidentemente non é querendo, vamos, pero tampouco é botar a culpa. Non, é que Diego estaba adiantado. Bueno, a ver, o equipo estaba saindo, ti non esperas que pasa o que pasou. Non é como se o equipo está volcado á túa portería e o porteiro está no medio do campo. Bueno, vale. Aí non quito culpas, pero neste caso, por zanjar un pouco o tema, vamos, que xa digo, non sei como foron os comentarios, e seguramente son cousas que non axudan a nada ao deber do equipo, nin ao transcurso da liga e demais, é ruido que o ruido ao final non axuda. A crítica ten que ser asumible, pero hai cousas que, bueno, eu deixaría esa parte, non? Ao final, cada un ten a súa opinión, é libre de dala, pero sempre creo que con fundamento, non por facer un apunte, vamos, xa digo, non sei como foron os comentarios e demais, pero era dar a miña opinión sobre o tema do gol. Ben dada. Eu máis alá do tema do gol, e incluso indo máis alá deste partido, quero retomar algo que dixo Gonco, de que últimamente esta foto de partido está sendo a norma, non? Normal, tería que ser excepción. Quero ter en conta os últimos 4 partidos no mes de novembro. Porque a única verdade co sistema de puntuación na MAU é que en 4 partidos, en máis de 360 minutos, fomos inferiores ao Amorebieta ao salir do descanso nese primeiro cuarto de hora, que creo que aquí se definiu como empanada cósmica. Histórico. E baste con 3 puntos de 12 posibles, sendo superior en máis de o 95% do tempo. E iso simplemente reflicte o que... Son datos. O que falamos todos, non? Que xeramos moito, hai caudal ofensivo, temos posesión, dominamos a territorialidade, non nos fan moitas ocasións, e ainda así esa falta de intensidade que temos na nosa propia área e a falta de acerto na área allea, pois condénanos a 3 empates de 3 puntos de 12 posibles, especialmente un mes complicado, un mes que era importante porque xogábamos 3 partidos na casa, non? 2 seguidos. E é unha mágoa que pasará isto, porque agora imos a clasificación e vemos que, ainda así, a pesar desta mala xeira de resultados, porque para min é unha mala racha, seguimos cuartos, seguimos en postos de playoffs. Non quero poñerme tampouco moi nostálxico de pensar que puido ser de si as cousas
caeran un pouco máis do noso lado ou non, pero é unha pena. É unha pena o partido de onte, é unha pena que non fósemos capaces de aproveitar esa insolencia do equipo culé dos primeiros 10 minutos, non? Que se empeñaban en salir co balón xogado desde atrás co porteiro, e houbo 3 ou 4 xogadas que casi parecían repeticións. Vendo o partido aquí desde a casa, parecía o día da marmota. Intentaban sacar o balón xogado, o porteiro equivocábase, roubábamos en 3 cuartos, e tiñamos a ocasión que non fomos capaces de marcar. Perdón que te corte, Carlos. Es que no es que robáramos en 3 cuartos, es que hubo 2 que directamente en el área. No área, Nos probablemente. regalan el balón 2 veces en el área, joder. Y no somos capaces de ni tirar a puerta, coño. Non sabemos que facer co balón. Para min é tan simple como eso. E despois na segunda parte o Barça marca o gol. Ahora non teño o partido fresco na memoria, pero seguramente no único acercamento que fa. Ou nun dos dous acercamentos que fa. Sí. Non é o único, sí. No único. Entón, pois, quedaste con cara de tonto no minuto 80, 0-2, despois de estar dominando todo o partido, e vaste atrás, vaste o día de Osasuna, que consigues empatar ao final tamén. Vaste ao día de Lugo, que che marcan cun penalti cuestionable despois de poñerte por diante. Vaste a Morevieta, que tamén pasa o mesmo. Joder, foi un mes completamente aciago. O único positivo para mí é que o equipo compite, pero agora é, vale, onde debuxamos a línea? A que aspiramos? Se aspiramos a mirar para arriba, non pode ser un mergo nese aspecto, porque escapáronse moitos puntos. Se poñemos outra vara de medir para o equipo, pois o mellor podemos sacar máis cousas positivas. Para min o resumo é unha pena que non sexamos capaces de traducir o dominio que temos en mellores resultados pola falta de acerto ou de intensidade nas dúas áreas. Non sei como vistes o... Sí, digo. No, dale, Darío. No, yo simplemente quería decir que es que a veces me resulta aún más frustrante que falta de acierto. Es falta de tirar. Y es algo que no entiendo. É dicir, eso, hoxe non che podo hoxe non che podo comprar. Tú mesmo dixeches que tiramos 17 veces a portería, aínda que, bueno, entre estos paus foron 4 ou 5 os que foran. Claro, todas as ocasións que tuvemos neses primeiros 15-20 minutos acabaron con remate a porta. Fora, as nubes ou que fora. Pero muchos cuando non acabar con tocan. remate a porta se empezas a xogada dentro da área. Claro, pero por eso digo que non se pode achacar onte que o equipo non intentara, non tirase. É dicir, ata salvou unha coa cara o porteiro, que xa en plan dicindo como, bueno, como vamos meter hoxe un gol? Vamos a ver, evidentemente cuando el caudal ofensivo es tan elevado, evidentemente las hay de todos los colores. Pero yo me refiero, pensando en esos 10, 12, 14 primeros minutos que fueron una barbaridad. O sea, yo creo que nunca había un equipo peor plantado en Espiñedo en lo que va de año que esos 15 minutos del Barça B. O sea, era para meterles 4 y que no hubiese partido. Y es que recuerdo perfectamente una que recibe Baselga, tiene para tirar, hace 25 recortes, se la acaba dando a Ferreiro y Ferreiro la tira fuera. Entonces, yo eso es a lo que me refiero, joder, que cuando tienes esa ocasión buena, yo, hombre, no volví a ver el partido, no fui apuntando en una libretita, pero sí que te digo que hubo 3, 4, 5, 6, 7, no sé las que hubo, de estar todos y cada uno, tú seguro que también, diciendo, pero coño, tira. Y siempre un pase más, un recorte más, un pase más, un recorte más. Entonces yo digo, joder, si no tiras, no vas a marcar. Eso estás seguro. Entonces, joder. Sí, y luego también hay otra... Perdón, déjame terminar y ya te dejo. Y después hay otra cosa que es evidente, que es no hay nadie, y cuando digo nadie, es nadie que pruebe desde fuera del área. Porque luego, los últimos minutos que teníamos completamente embotellado al Barça B, es que no necesitaban salir. No necesitaban salir, estaban 2 líneas ahí metidas, corriendo detrás del balón y despejando balones, que eso parecía un futbolín. Entonces, yo eso es lo único que le puedo achacar al equipo. Que repito, que no se me malinterprete. Acabo de decir en mi intervención anterior, 99 de cada 100 ganas, los datos dicen que haces un gran partido y no tengo nada que achacar, o casi nada que achacar. Ahora bien,
joder, es una tónica que decía Carlos de los últimos partidos. Es que parece que nos queremos meter con el balón en la portería. Y eso yo creo que sí que es trabajable, ¿no? Sí que es solucionable. Pero eu sigo pensando que onte eso non foi o problema, porque é que hasta Diego Gómez tirou dende fora da área onte, na segunda parte, balón no pico da área, tirou e foiselle por pouco, por encima do traveseiro. Ferreiro, sí que hubo unha que creo que quiso facer máis remendo do que pedía a xogada, pero despois ten outra que falla o defensa do Barça, cae o balón aos pés, tira, e tamén apara o porteiro no primeiro pau. Quero dicir, é que non recordo, sinceramente, non recordo tantas chegadas e tantos disparos a porta, pero xa non só este ano, é que xa dos últimos 3, 4 e 5 anos. Eu vimo o partido repetido e xurocho por Dios que de verdad, que estaba falando con Jaliel despois da rolda de prensa e pregúntame, oye, pero de verdad hicimos tantas ocasiones esto, o sea, como dicíndome, oye, de verdad foi como vin eu dentro do banco. E eu, pois sí, que foi tal que así. Entonces, eu penso que no de onte non lle podes pedir moito máis o equipo para facer gol, simplemente o atino. Falo do primeiro que falaches na primeira intervención, ti mesmo dixeches, é que se o partido vai 3 ou 4-0, ainda que Javi fixera ese error, non nos íbamos a acordar del. Que pasa? Que claro, que un error con 0-0 é un error gruoso e que che pode costar o partido, evidentemente. Pero creo que é un pouco injusto sinalalo de tal maneira no devenir do partido cando os dianteiros teñen ocasións de abondo para que non se teña que estar falando deso. Entonces, fastidiame un pouco por esa parte, non? Eu sei que o error é de bulto, é moi groso, e sei que o mellor é máis que falta de concentración é exceso de confianza, que tamén o dixeches, quizáis. Claro. Pero non, quero dicir, é un pouco injusto decir, pois, se non houbera pasado eso, o mellor houbéramos ganado o partido, que penso que é un pouco injusto de falalo. Polo resto, xa vos digo, eu Entonces, ¿cuál es penso la que lectura? Entonces, perdón. Para min a ¿Cuál es la lectura é que lectura? non podes, o que dixen no principio, non podes facer tanto para producir tan pouco. É así. Eu non sei se hai que finar máis os tiros á porta, se é que solamente foi un mal día nos adestamentos meten destas ocasións, metenche 18 de 20, non o sei o que, pero o que sí que teño claro é que eu facía tempo que non vía tanto caudal ofensivo de Club Deportivo Arenteiro. E iso é unha verdade impepinable. Pero o caudal ofensivo, a min, obviamente, cando estaba vendo o partido, sí que me daba a sensación de que estábamos xogando, digamos, moi preto da área do Barça, moito paso horizontal, como é de costumbre últimamente, pero en términos de perigo real, máis alá do primeiro cuarto de hora no que nos encontramos con moitas ocasións como a quen di caídas do ceo, non me dá a sensación de que o equipo tira a porta e quedo eu coa sensación de ver o partido e dicir, merecemos o gol. Quitando o primeiro cuarto de hora, que, joder, regalanche aí 3 ou 4 que hai que marcalas despois tamén, pero non me queda esa sensación. Na segunda parte hai oportunidades, na segunda parte penso que salimos moi ben, por exemplo, esa xogada que se dixo antes, que casi é surreal, o remate de Ferreiro penso que na retransmisión parece que dá no pau, pero dá na cara do porteiro. E despois no rexeite Pascu, a porta vacía, dalle no peito o defensa, bueno, no peito ou na mão. Na mão, para min, vendo repetido, penso que é mão, pero bueno, é complexo de ver. Sí, na repetición vese mal, joder. Quitando así accións aisladas, non me dá a sensación de que o equipo domine moito, solo por curiosidade, foi a aplicación que decía antes Gonco, deses 16 intentos, 12 son tiros que non van á porta. Esa é a sensación que me queda, que sí, estamos moi preto da área, intentámoslo, pero digamos, a sensación esa subxectiva de perigo real non a tiven. É que perdona, é que xa fale algún que teña algo que decir, que tampouco quero acaparar. Na segunda parte, acórdome, dun tiro de Llano que se vai lambendo o poste, o tiro de Ferreiro que para Cochen, o disparo de Baselga que para ca cara o porteiro Cochen e no rexeite quita o defensa, como ben falaches. O disparo de Diego Gómez que se vai lamendo o traveseiro, pero la de Pascu, eu estou ao lado, claro. o de Pascu, o gol de Pascu.
É que, quero decir, é que xa che estou... E só na segunda Milito. parte, e xa non che falo da primeira parte, que non sei. Quero Pero, decir, é que non, pero si, penso que si non... nadie te quita la puta razón, tío. Que nadie te está quitando la razón de que el equipo genera muchísimo y de que tal. Pero sí que es cierto lo que dice Carlos. Vamos a ver. Yo creo que no es que lo dijera yo, pero era generalizado. Que si el partido dura 400 minutos, no marcamos un gol en juego. Marcamos un gol en Vale, juego. Porque pero quero decir que vos estou dando exemplos de xogadas claras con tiros que non entran. Bueno, evidentemente non entran, falta de atino que queirades, pero estou vos dicindo xogadas, é dicir, non, é que non sei, o mellor eu vexo máis ou máis da sensación de perigo, pero bueno, eu vino así desa maneira. Como pensades que afectou o tema dos cambios un pouco do que estades falando, no? De que, bueno, que se hubo moito caudal ofensivo, que se mereceu máis, se hubo moita ocasión. Pensades que quizáis facendo cambios con máis antelación ou se houvese máis frescura ou máis outro tipo de cambios, poderíamos quizáis buscar outro tipo de caudales ofensivos. E non tanto no que se estaba caendo de balón a área, ou... Pero eu casi a pregunta é que cambios? É que, claro, podemos responder. Non temos información. É que o que sabemos é que con 0-2, bueno, mete a Tiago, que tamén é un troco anecdótico, pero con 0-2 perdendo no 84, entra Curro Rivelot, que é un xogador de perfil defensivo. Entón, a partir de eso, é que eu non me vexo na posición de responder a túa pregunta. Entendo que é un debate que pode xerar moita interacción, porque é moi xugoso nese aspecto, pero que non... Que cambios, como di Carreiro? A quen metemos? É que a min hoxe costame moito cuestionar o criterio do corpo técnico, non me vexo capaz. Eu dixo moitas veces, non entendo de fútbol, pero é que chegado a este nivel xa... Co equipo cuarto, 14 xornadas, xogan 11, 12, 11, 12, hai un medio cambio, pero é que o que vexo que entra no campo non me convence tampouco. Eu non estou toda a semana con eles e non sei o que fan durante a semana, nin a intensidade co que adestran, nin son quen de cuestionalo, nin teño coñecemento nin capacidades para facelo, vamos. Pero o que vexo que non nos soluciona a papeleta, que cando o equipo está atascado, cando hai que buscar recursos, non aparecen. Vexo máis perigoso a Ferreiro. Enol onte non se vestiu de curto, verdad? Enol, non. Pois os cambios para complementar eran Manu Figueroa, porteiro suplente, Berardochi, Cruz, Marquitos, Iván Muñoz, Curro e Tiago. Ese era o banquillo. Mira, fíjate, Carlos, que acabas de mentar a Enol. Enol es el claro ejemplo de el único jugador que, como suplente, cuando salía al campo decías, este chico tiene que jugar más. Sí. Porque tú veías que el tipo salía, estiraba al equipo, te daba muchísimo en presión, al espacio, una auténtica bestia. Estamos todos de acuerdo, creo. Ahora bien, tú ves los 3 jugadores que están contando más como suplentes, que ahora mismo son Tiago, Marquitos y Curro. Y bueno, yo diría que tal vez el que mejor rendimiento esté dando es Curro, pero claro, el problema que está teniendo Curro es que normalmente el cambio que está pidiendo el equipo últimamente es un cambio de perfil ofensivo. Entonces, claro, yo entiendo a Jardiel en este sentido, que dices, coño, por mucho que Curro sea el que mejor esté rindiendo de los suplentes, yo tengo que hacer un cambio para ir a por el partido. Entonces, claro, meter otro pivote defensivo, ¿a quién quito? ¿A Solar? ¿Quito a Ferreiro? ¿Qué hago? Entonces, eso, o sea, yo creo que los que ahora mismo no están contando es que cada vez que salen demuestran que no están para este nivel. Era o que estaba dicindo Carreiro cando interrumpín, que eu estou de acordo con ele, perdona, Carreiro, que estabas dicindo algo de que prefires ver a Ferreiro ca lingua fora porque é un tipo que se deixa todo no campo que a calquer outro. É que iso é unha verdade innegable. Onte detrás da portería Ferreiro daba pánico. No minuto 95 mordía aos centrales e mordía ao porteiro. E non é normal un tío que entra no 80 que está diante de Ferreiro pola dereita. E non é normal. E non vou poñer nombres porque non nin me gusta, nin quero, nin non vexo necesario. Pero é que a mí non me soluciona a papeleta o que entra desde fora.
Jardiel, cando se gira cara ao banquillo, supoño que terá unha visión similar, porque a idea que nos dá todas as semanas é esa. Jardiel confía en 11, 12 tíos, é un medio recambio, non hai máis. É que non, eso non o estou inventando eu. Os que seguimos o Arenteiro todas as semanas estámoslo vendo. Non é chega este falabarato aquí e conta 4 bobadas, non. Contan 11 tíos, está Enol 12, están 2, 3 medios cambios. Pero é que o que vexo é que cando o equipo está atascado, cando hai que buscar recursos, cando non nos gusta Ese é o a papeleta. problema. É o que vexo eu, non sei, insisto, de fútbol non entendo nada, pero a mí Eu é digo- a impresión que me dá. Eu digo unha cousa, sen querer criticar a Jardiel nin moito menos, porque eu xa dixen moitísimas veces que este tema é quen mellor o sabe el, non, quizáis non sexa un pouco a pescadilla que se morde a cola, e explícome. Pode É ser. dicir, evidentemente ti confías no que confías. E moitas veces, como onte, comentaba que evidentemente non ve trocos viables porque ven moi ben os xogadores que están no campo. Entón, as xornadas pasan, os xogadores de banco non teñen minutos. Eu o que non lle podo pedir é nin a Tiago, nin a Marquitos, nin a Curro que me salgan no minuto 83 e que entren no ritmo de partido e que me entren cómodos. Entonces, eu enfoco un pouco por aí. No. Non digo que sexa a culpa de Jardiel ou non, eu volvo a repetir que, xa che digo, el sabe moito mellor que nós a situación do plantel. Pero, quizáis, Claro, non sexamos xustos cos xogadores, porque eu, sinceramente, penso que tanto Tiago, que tanto Curro, que tanto Marquitos son xogadores válidos e de nivel, porque xa o teñen demostrado en algún momento. é que a min costame... Entonces eu creo que canto máis avancen as xornadas e menos minutos poidan disfrutar, creo que o problema vai ir encrechendo. Evidentemente, agora temos un mercado e evidentemente entrarán xogadores con mellor, pois veñan máis rodados ou noutra condición. Entonces, eu van un pouco por aí os meus tiros tamén. Sí, a ver, se eu entendo a túa postura, en parte podo chegar a compartila. Ao final non é o mesmo ritmo de adestramento como o ritmo de partido. Ti non lle podes pedir a xogadores que xogan en 3 semanas un cuarto de hora que cando entren no campo rindan o mesmo como un tío que xoga os partidos enteros. Eu enténdote perfectamente, e a min cóstame moito e dame moita lástima, sobre todo, porque teñolle máis aprecio, non por nada, pero teñolle máis aprecio a Marquitos e a Curro, e dame un pouco de lástima a situación, porque sei que vexo que están lexos da mellor versión, porque aquí deron unha versión moito mellor os dous. Pode ser polo que dices ti. Pois, oi, faltan minutos, pois é normal, non están cómodos, non están rodados, entras co partido, cando entras no partido tes que solucionar a papeleta porque xa estás ca auga ao pescozo, a situación é complicada, e a situación, bueno, en fin, eu podo entender pero é que tamén cóstame moito cuestionar o criterio do corpo técnico, insisto, cando estamos onde estamos e o equipo rinde como rinde, confía en quen confía, No, eu e teño digo que yo, confiar e digo yo, en Jardiel e no equipo, no corpo técnico, porque a cousa funciona. Aí sí que me costa moito cuestionalo, non sei. pero y en cualquier caso, joder, yo no creo que nadie, bueno, algún atabanao hay siempre, seguro que en ese grupo de Twitter alguno habrá, que pretenda que de repente salga Marquitos o salga Tiago y marque un hat-trick en 7 minutos. Pero es que yo creo que el punto exacto lo marcaba Carreiro hace 5 minutos. Si tú sales teniendo 25 26 años en el minuto 80 al campo y un señor con 36 años que lleva 80 minutos en el campo es el que va a tirar la presión arriba mientras tú estás guardando el esfuerzo, eso no es ritmo. Eso es intensidad, es querer al equipo, querer ganar, tener ambición, porque ese es el puto problema. Porque ayer, joder, Enol, que vuelvo a lo mismo, cuando salía de suplente, el tío también salía 10, 15, 20 minutos. Y pum, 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 sea en banda, sea de delantero, te tira todos y cada uno de los desmarques, te va la presión, aunque sea el solo, a pegarse con quien sea. En cambio, aquí estamos viendo que a Curro lo quito un poquito de esta ecuación, porque evidentemente, pues desde el medio campo no vas a romper tú el equipo por la mitad. Pero el caso de Thiago y el caso de Marquitos es que hay por momentos que es sangrante, joder, porque son los dos que sí que van más adelantados y sí que ves que a veces arranca Ferreiro la presión
ou arranca Diego Gómez, ou arranca Baselga cando, bueno, si coinciden con él, que no fue el caso ayer, creo, y que ellos se quedan. Y dices tú, es que eso no es una cuestión de ritmo. Hombre, yo puedo entender pues que Thiago falle un control porque no está con ritmo. Bien. Puedo entender que Marcos tenga una ocasión en banda izquierda y no sea capaz de irse de su par. Bien, compro. Ahora bien, que negocien el esfuerzo, pues yo no compro. Y entonces, bueno, pues al final yo entiendo que esto es meritocrático y que Jarciel tendrá mucha más información que nosotros para tomar estas decisiones. Hai que volver poñer a famosa frase que está escrita en Espiñedo de Espiñedo perdona que falles, pero non que non te esforces. Hai que enmarcala e poñela no fondo, de riba do marcador vello. Pero bueno, Un pouco eso, sí. eu non me atrevo tampouco a cuestionar como adestras a xente pola semana, nin porque non estou dentro do equipo, nin da dinámica, nin sei o que fan, nin o que non, pero insisto, que me costa moito cuestionar a Raúl. Onte había xente que salía do campo, que non fai cambios, que tarda. Non sei, se nos levou onde nos levou, estamos onde estamos, insisto, cuartos, play-out, ascenso a segunda división, xogando con 12 tíos. Cóstame moito cuestionar as decisións de Raúl. Pero cuidado, o que dicía un pouco Onco, cuidado con esa, non sei se dicir, chamalo complacencia ou non, pero dá má sensación de que dicía onte, penso que polo famoso grupo de WhatsApp un colega, que penso que estamos sendo esclavos do noso propio éxito. Se non chegamos a estar nesta situación, estaríamos analizando, de perogrullo isto, pero estaríamos analizando estas cousas, o tema dos cambios, ou o tema de cambios de táctica dun xeito diferente. Entón non sei moi ben se é tamén, non estou criticando a Jardián, ni moito menos, que a min parece un adestrador moi válido, pero non sei se realmente é xusto valorar o que fai ou deixa de facer por un tramo de temporada no que as cousas pois caeron do noso lado e agora pois en base a ese colchón que construiu pois tratar de xustificar ou deixar de xustificar as decisións que está tomando. A min pareceme máis preocupante o tema de que temos unha plantilla moi curta. E iso é sí que é un problema grave e que penso ou desexo que se solucione agora no mercado invernal. Co mellor director deportivo da primeira ref en plantilla a mí non me preocupa nada. Chegar vivos a diciembre e despois a seguir soñando, non hai máis. Non... Quedan 3 partidos. 3 partidos. Pois entonces... 4. Quedan 3 partidos. No, 4 eran con este del Barça. Sí, bueno, pero de Andorra non creo que vexamos ningún fichaxe novo. Bueno, viñamos de 7 partidos sin perder. Non sei. Luis Fernández tendría que estar contra la Andorra, ¿no? Bueno, veremos. Home, si lle... Que sabes se non queres contarme aquí? Que sabes se non queres contarme? Canta claro. Digo que veremos, veña, pasamos as notas, que nos estamos ayudando. Exactamente. Menudo estamos cómplice, chaval. Menudo cómplice. Aí. Callar es complicidade. Sí. Bueno, ainda non pertence a Club Deportivo Arenteiro, así que estadevos tranquilos. Bueno. Bueno, nada, pero se queredes podemos... Sí. No pasado houve xogadores que pertenceron e non chegaron, como por exemplo Pumar. Exactamente. Non sei. Exactamente. Saludos a Pepe Garrote desde aquí. Saludos. No, este Pepe Garrota, a verdade que mo paso bastante ben. Unha cousa non quita a outra, pero que lle meteron doblada. Sí. A verdade que sí, estou descubrindo un bo... Non que sone de forma peyorativa, pero un bo personaxe estou descubrindo. Bueno, vamos a elo. ¿Quién empieza? Empezo eu mismo, se queredes. Veña. Xa que me tachaba desde de non querer dar a cara hoxe, aquí... Cómplice. No, de tachar nada. No, bueno, dixo aí Darío. Eu non di nombres. Bueno, pero me doy por aludido e respondo. Non hai problema. Dalle aí logo. Bueno, empezo. Sin problema. Venga. Vale. MVP, a verdade que pois o MVP de hasta ahora da tempada para min. Ferreiro. Sin duda xogador diferencial da categoría e non hai moito máis que decir.
E o que máis me gustou de onte de David, xa aparte do seu xogo e demais, é de como lle doía estar perdendo o partido de onte. Eso foi o que máis me gustou de todo. Que non está aquí para demostrar, non, que sou David Ferreiro, que xogo moi ben ao fútbol, mira como lo hago, mira que taconcito, mira que xogada, non. Está aquí para competir. Un xogador con fame, con 36 anos, para min ten todo o respeto do mundo. Así que para min, don David Ferreiro, MVP. Para esquecer, a falta de acerto. Falta de acerto que... non me contes, por favor. Non me gusta repetir os para esquecer, e hoxe non iba a ser menos. Entón, hoxe digo a falta de acerto que o Gallá a esquezamos para... Bueno, non sei se estás dando aí hasta días, Darío. No, xa me tolo. Vale. Espabila, Darío. O mellor vou moi rápido. Nada, eso, o que decía, para esquecer a falta de acerto da que levamos falado na primeira parte do programa, que, pois nunca mellor dito, non? Que hai que esquecer a dende xa, que hai que resetear nese aspecto e pensar que as que non entraron outro día entrarán o domingo nas llanas en Sestao e nada máis, que non nos podemos quedar lamentando do que foi e non puido ser. Logo, voume encordio, según ustedes, os telespectadores, voume con Unai Hernández. Xa o comentei no resumo do partido. É un xogador que creo que co ano que ven, se non hai nada raro, estará no primeiro plantel do Fútbol Club Barcelona, ten unha calidade que é bestial. Unai Hernández. Ok. Unai Hernández, o 10. Capitán. Exactamente. Unha capacidade de dirixir o equipo, de movimentos moi rápido. Na primeira parte, sobre todo, fixo 3-4 accións ao borde da área de moitos quilates e de moito tino. Bueno, un xogador para min totalmente diferencial, a verdade. E nada, no Romerito puxenlle un 7 a Jardiel. E poñenlle un 7 porque evidentemente poderíamos falar outra vez dos cambios, etcétera, pero non, creo que xa un debate que xa empeza a estar un pouco caduco porque non hai moito máis que decir, senón esperemos que cambie a partir de xaneiro, pero creo que eso, plantexou o partido excepcionalmente, unha presión moi alta, que fixo que o Barça errase neses primeiros momentos, non sei se pola presión do campo, se por non salir conscientes de onde estaban xogando ou contra quen estaban xogando, e creo que estivo impecable que igual que estivo salindo da mesma maneira na segunda parte, se non lle poño máis, evidentemente, porque con unha derrota, evidentemente, cóstame poñerlle máis puntuación, pero bueno, evidentemente, nada máis que decir, esas son as miñas notas de hoxe. Pois moi ben. Podemos pasar entonces a ver quen se atreve de seguinte. Eu quedo para o final. Pois veña, Gonco, adiante. No, estar muteado, Bonco. Vale, decía que mandó Darío, así que nada. Pues venga, vamos a ir lo más rapidito posible. Para mí el MVP lo voy a dar compartido, ¿no? Esta semana. Para mí el MVP es la conexión entre David Ferreiro y Diego Gómez. Esa banda, cuando Ferreiro cae hacia banda de Diego, la verdad que es una maravilla verlos jugar, verlos atacar. Y esa primera parte que es un completo martillo pilón, ¿no? O sea, Diego Gómez yéndose de su par todo el tiempo y siempre el pase, el espacio siempre venía generado por nuestro bien querido Ferreiro. Para esquecer, pues a diferencia de Milito, yo no me pongo de lado y nada, pues le toca a Javi, ¿no? No hago una enmienda a la totalidad, no digo que haya que echar a Javi a los Leones. Ahora bien, es obvio que el error de Javi es grosero ayer y
Y es que estoy completamente seguro de que él es al que más le duele y que hoy probablemente estuviera muy jodido, que ayer se fuera muy jodido, porque comete un error de valor gol, porque lo decía Milito antes o Carreiro, no recuerdo, que Diego estaba adelantado y hay gente que criticó que Diego estuviera adelantado, Sí, cuando el hecho de que Diego esté adelantado en la salida de balón es el pan y la sal de este equipo. El pan y la sal. Es meter a Diego en esa salida de balón, es la vida. Entonces, tener a Diego adelantado, pues evidentemente te da muchísimas cosas y esta vez pues nos quitó algo. Cero culpa de Diego. No, para mí la culpa es de Javi y además lo meto para esquecer porque aunque no tuviera repercusión final, para mí la acción de Javi en un córner a favor, empujando a un chico del Barça B contra una valla, que era, a ver, la verdad que solamente vi algún clip y tal, para mí es expulsión clara y probablemente es expulsión y varios partidos de sanción. Entonces, no me quedan más cojones que mandarlo a praesquecer. Luego, si queréis, comentamos esta jugada. El Incordio, pues para mí es un chico que tuve que buscar el nombre porque honestamente no lo tenía nada controlado. Edu Sánchez es el lateral que sale en el descanso en la banda precisamente de Diego. Me parece que pasamos de que esa banda sea por donde generamos todo el peligro y que cada vez Diego se vaya de su par a que todo el entramado defensivo empieza por este chico, por Edu Sánchez, ¿no? Entonces, bueno, me quedo con su nombre, intentaré seguirle un poquito la pista porque me parece que en defensa lo hace extraordinariamente bien. Y Perdona por que te último, ya corte, por cerrar, Gonzalo, perdona que te corte. sí, Edu Sánchez ten un error groseiro enorme, pero enorme, enorme, que se acaba en gol, poderíamos ya o para esquecer tamén a Edu Sánchez, pero non acabou en gol. Entón, bueno, deixo aí solamente para puntillar. bueno, Milito, te voy a hacer otro apunte. Si yo tuviera ruedas, sería una bicicleta. Continúe. É Vale. a fina liña entre xenialidade e estupidez sempre. podemos traer a Mister a Subío para a semana. Non era mala A esa. barrer. A barrer, Carreiro. Ou a fregar, non me acordo xa. Bueno, decía que el Romerito para mí es un 9.9 periódico. O sea, no pongo el 10 porque el equipo no gana, pero para mí el planteamiento de Jardiel es perfecto. Planteas una presión altísima y hiper efectiva que pone a los jugadores en disposición de matar el partido en la primera media hora de partido. Evidentemente, Jardiel no las puede meter, ni puede, ni puede controlar a los jugadores como si esto fuese la PlayStation. Para mí, el planteamiento es impecable y como yo no tengo, como estoy completamente en desacuerdo con el debate que hay acerca de los cambios, que si los cambios antes, que no sé qué, cierro filas con el Mister y lo dicho, no le pongo el 10 porque palmamos. Pero para mí, planteamiento perfecto. E a nota? 9,9, ya lo dije, 9.9 periódico. Un 10. Efectos prácticos. Listo. Escoitadme, Sí, Sí. Perfectamente. porque non sei se me quedou congelada a pantalla, pode ser. a pantalla Sí, sí. a pantalla. Pode sí. ser. Vale. Bueno, pois nada, pois mentras intento cambiar ese Gepeto, pois siguiente cantineiro, Carlos, que che parece? Vou eu logo. Pois Veña MVP seguindo a liña dos meus antecesores, Ferreiro, que sigue demostrando que é un dos mellores xogadores desta categoría. Obviamente foi un xogador que tivo moita importancia no pasado en fútbol profesional, non só na Liga Hipertensión, pero tamén en Primeira División. E obviamente se lle presupoñía un nivel altísimo, pero aparte das aptitudes que ten, está xogando, como dixo Carreiro antes, con moitísima actitude, e iso é a mezcla que che
permite, digamos, estar en predisposición de chegar ao éxito. Condición necesaria, non suficiente, pero polo menos necesaria. Está sendo o mellor xogador nesta temporada e, sobre todo, o último mes e medio, 2 meses de competición, para min está dando un nivel espectacular. Para esquecer, sin enrollarme moito, porque Gonco tocou punto por punto o que quería mencionar eu, pois Javi Obieu. O único que quería dicir é que a verdade non está sendo a súa mellor racha desde que chegou a Clube Deportivo Arenteiro, non. Xa non só neste partido, pero tanto nos 2 anteriores contra o Osasuna e tamén en Lugo, pois non, parece que se marchou Darío. Merda. Parece que se marchou. Eu podo seguir falando. Sigue falando, mentres, a ver. Agora viña como é, Encordio, non? Encordio, para min, o autor do primeiro gol, Barberá, que me parece un xogador que xa Milito fixo un análise, volveu Darío. Pois, Milito xa fixo un análise, non? Na previa semana pasada, que viña do fútbol belga, do Brujas, un xogador que ten moita proxección, e a verdade, a min gustoume moito o que fixo, eso sí, tuvo que marcharse lesionado ao comezo da segunda parte, prácticamente, pero na primeira, do que fixo o Barça, pois o xogador con máis perigo, aparte de ter a sangre fría para marcar ese primeiro gol, esa ocasión, non? Que nós tuvemos bastantes ao comezo do partido, non fomos quen de materializar e ao final, pois, un xogador dese talento sí que foi capaz. E no Romerito, pois eu non sei que nota darlle a Jardiel. Vou no deixar en conxunto vacío de momento. Podría lle dar un 10 perfectamente, como lle diu Gonco, ou podría lle dar un 3. Non teño moi claro. Non sei se é pola distancia, por ver todos os partidos pola televisión, por ter unha visión un pouco distinta, non? De como é o asunto. Estou, digamos, cambiando o lugar onde trecei a liña para analizar o rendemento do equipo, non? E iso afecta tamén a miña forma de avaliar o que fai Jardiel. Entón, esta semana, a verdade, non sei moi ben o que comentar. Non me gustou moito, sendo certo, o que dixo en rolda de prensa. Non me gusta que sala en rolda de prensa con eses aires de, joder, que generamos moito e tal e cual, e ao final nada. Gustoume máis cando dixo de, bueno, hai días nos que con menos fluida chegar a marcas unha e marchas cos 3 puntos, e hai outros días nos que, como onte, podemos estar xogando ata hoxe e seguiríamos perdendo. Entón, pois, bueno, non lle deu nota a Jardiel porque non sei como avaliarlo. Pero non é en modo de crítica, é simplemente podría lle dar un 10 ou podría lle dar un 3. Non sei moi ben o que facer. Vos parece que o tedes bastante máis claro, polo menos no tocante ao míster. Eu, a verdade, cada vez teño máis dúbidas no aspecto de, ok, como avaliamos isto? Avaliamos en base ao que esperábamos en agosto, despois da pretemporada? Avaliamos en base ao que esperábamos despois de Zubieta? Despois de gañar a un equipo de forma moi convincente? Avaliamos agora despois dun mes un pouco máis malo? É unha cousa dinámica, non? Ao final. Sí, a verdade que sí. Andas por aí, Darío? A verdade que é complicado. Eu non o escoito, o mellor está falando, eu non o escoito. Eu non o escoito a Darío. É cousa miña, non? Vale, voume salir un segundiño e volvo a entrar, porque senón ando un pouco... Sí, dalle, Darío, dalle. Vale, veña. Nada, pois tócame a min. Vou rápido porque salvo un punto, o resto, pois coincido con vos, evidentemente, sin dúbida alguna, MVP don David Ferreiro, o xogador máis destacado, sin dúda, do Arenteiro no partido. Creo que loitou hasta o último minuto e incluso víamos xa no 80 e pico que non daba máis, era incapaz de facer unha carreira máis, e ainda así chegaba a seguinte xogada e volvía a facela hasta a línea de fondo, non? Pero a min, a verdade, que cada vez me sorprende máis a súa edade, o que falábamos, creo que se falou polo famoso grupo ese, que comentei, non? Que minuto, non sei, 93, 94, o único xogador, o porteiro do Barça estaba, o mítico de perder tempo para
non coller o balón cas mans hasta que se acerca algún xogador e tal, va a perder tempo. Ese xogador que se acercou correndo foi David Ferreiro, cos seus 36, 37 tacos encima, e despois de estar correndo como un jabato durante 90 minutos foi o que se acercou ao porteiro. Darío, Creo que cando dis famoso grupo, refires to de WhatsApp ou de Twitter, porque son dúas entidades claramente distintas, Diferenciadas. O de con Twitter liñas estáse vindo de armados. con liñas editoriais moi claras. Xa non son dono do meu monstro. El puto Alvise eres, tío. aí vexo o Milito. Aí está. E nada, pouco máis que decir. Para esquecer, non se pode tirar balón fora, creo que o partido de Javi é malo. Ai, casi me atraganto. Pero tampouco creo que xa xa quedar moitas máis voltas. Sabemos que é Javi o viu, e partidos malos evidentemente vai non ter calquera. Tuvos hasta Messi, algún moi solto, pero Hostia, vaya comparación. Vaya comparación. Quentouse o tipo, quentouse. Salvando las distancias, algún máis tuvo Sergio Ramos, Milito. E nada, creo que sin máis. Un partido malo, error, como dixestes vos antes, de concentración principalmente, creo que foi, no error de non sei que explicación ten a da falta esa, non? Pero bueno, sin máis. Incordio, aquí sí que vou ser diferente. Gustaríame recalcar, non sei como apodalo, pero vou poñer fondo. Por que digo isto? Porque creo que unha vez máis, pois, seguimos co tema do espacio, non? Ali no fondo creo que chega un punto que xa é inaguantable, o sea, non é poder ver o partido durante un minuto seguido sin terse que estar dado a volta ou girarse ou apartarse para que pase alguén, é que é algo inaguantable, insoportable. Despois buscamos moitas veces que vaya xente ao campo, que se crea ambiente e tal. Non sei, a mí cóstame creer que alguén que non siga todos os días o ano inteiro se poña ali a ver un partido de fútbol, porque como se suele dicir, é impracticable. O sea, é imposible estar un minuto seguido sen ter que apartarte, sen ter que moverte ou apretujarte para que pase alguén. É unha cuestión xa de números e de lógica. Non é o mesmo que entren 50 personas como que entren 600. Entendes? A porta do fondo da Asunción, por non sei como chamarlle, do outro fondo, é de todo absurdo que este pechada nun partido como este que sabes que va a ganar o doble do público dun partido habitual. Son cousas que, bueno, en fin, sabemos os que sufrimos, non? Exactamente. Bueno, falamos despois, como di o guionista. Nota Jardiel, pois eu voulle poñer un notable, porque creo que hai que poñer en valor o que está a facer Jardiel. Curta plantilla que ten este ano, porque curta me refiro de efectivos, non sei como decirlo sin que sone moi feo. Digamos, con efectivos titulares, non? Creo que fora do 11 titular marcado que ten, conta con moi pouquiños efectivos para polo menos para manter o nivel dentro do campo, ou xa non o nivel, senón ter diferentes opcións que contrarrestar ao rival, non? Se algo non está funcionando, pois podemos probar con outra cousa, con outro estilo de ataque, con outro estilo de defensa. E non o ten, hai que ser sincero, non o ten. E creo que a mí me está parecendo, non sei, unha barbaridade o que se está conseguindo cos efectivos que temos a día de hoxe. Sea por lo que sea, por lesións, por ritmo, porque non dan a talla certos xogadores. Algo terá que decirle a Culoco ao respecto. Darío, a consecuencia desto é que o Arenteiro para gañar un partido ten que facer ao mellor non o 100% das cousas ben, pero si prácticamente o 100%. Non se pode permitir ningún error. Ese é o asunto. Hai outros equipos que seguramente poidan, pero nós non podemos. Obviamente, con os rivais que é diferente vai pasar. É que equipos como mismo Barça, que por moito que este abaixo ten xogadores top a nivel mundial.
Hostia, Son equipos que con fache 5 cambios e cambia o equipo completamente, o partido, e ten outros 5 titulares no campo, sabes? Non creo que Meteron Jardín un, teña met, esa me- comentaba que no meteron, met, grupo o outro día meteron a non, un tipo no 75 que valeu 3 millóns de euros. aí quería chegar eu. Para xogar un cuarto de hora. Para xogar un cuarto de hora. Sí. Entón, pois... Pois, hostia, Milito, non che teña aquí pinchado, ahora que me acabo de dar conta como estaba falando, pero pero nada, vamos entonces cas notas do gran amigo de Dogt. The Legend. Sí. Nada, o MVP, pois para non salirme do guión, eu meto a Ferreiro, é que non quédome sin calificativos, vamos, non chegas a onde chega o Ferreiro só con talento. O Ferreiro é un puto profesional comprometido e vémolo día tras día. Podías decir Ferreiro ven para a casa e ven a retirarse o arenteiro. Insisto, Ferreiro no minuto 96 mordía ao porteiro rival. Eu pensaba E iso, tirábase o equipo encima, e todo corazón, todo ganas, que nos den Ferreiro por moitos anos e que siga así, vamos, é un espectáculo, un espectáculo. Eu vin o que sabía de Ferreiro era pouco, teño que ser sincero, vino nos partidos do playoff do Málaga, vin que era un tío resultón, pero que menos pensei que viñera que era aquí, e está me sorprendendo moito, pero moito para ben. Para esquecer, pois para esquecer Javi, non tanto pola xogada desafortunada polo pase desafortunado, máis ben no erro que nos custou o primeiro gol, senón tanto pola agresión. Hai que chamarlle as cousas como son. Cando estampou o tío contra a vallas, a mí son cousas que non me que eu fixen moitas barbaridades e non estou orgulloso tampouco, pero que non está ben, vamos. Que non está ben. As cousas hai que pensar. Catusiño. No, a ver, as cousas ao final hai que pensalas antes de facelas. De tipo, ahora tes que pensar que lle pudo haber partido un par de costillas e deixar o tío tirado 3 meses. A ver, hai cousas que pensalo unha vez e despois actuar, non? En quente a cabeza non acaba de rixir. E para min nese aspecto, pois, aí flaqueou un pouco. Incordio, aí sí que xa ahora ven un tema que vou me poñer un pouco máis serio. Eu, a min cóstame poñerme serio, xa sabedes que eu son que me costa, non? Aquí quero remarcar o da doble vara de medir. Explícomo ahora co da doble vara de medir. Onte antes do inicio do partido viñeron 3 persoas, a falta dun viñeron 3 ali ao fondo dicirnos que sacáramos as bandeiras, que tapábamos a publicidade. Cousa que me parece totalmente lóxico que a xente que paga a publicidade queira que se vexa. Pois o pagan e teñen total dereito e apoios ao 110%, e non me parece mal en absoluto que insisto, que a xente que paga que irá a publicidade da súa empresa na televisión, máis contra un rival de entidade do Barça que sabes que vai ser en moitos sitios. Entendo perfectamente. O que non entendo é o agravio inxusto e injustificado ao que se nos somete xa desde tempo atrás con respecto ás aficións rivais. Sin ir máis lexos, onte había unha bandeira do Barça no outro fondo que eu comentei, o terceiro que veu. Faltou vir o cuarto porque estaban no Rei de Copas, a policía local e non puido vir. Chamarnos a atención polas bandeiras. Pero o terceiro dixenlle, mira que hai unha bandeira do Barça no fondo de enfrente que está tapando publicidade. A contestación foi que nos mandou Presidencia sacar as vosas. E dixen, vale, pois pareceme moi ben. Non hai máis que falar. Sacamos as bandeiras, o noso punto pelota. E ao fondo nadie vai a enfrentarse con ninguén. Non é o noso cometido, nin o que nos dedicamos, non. Pero pareceme moi injusto que cando veñen aficións de equipos como o Lugo, como a Ponferradina, como a Cultural, que desplazan xente, que tapen laterales completos, que tapen fondos completos, e non pasa absolutamente nada. Aí nunca vin a ningún segurata de turno lle chamar a atención por sacar unha bandeira. E como a min, dos que estades agora aquí en directo, viaxades a moitos campos. Sin ir máis lexos no campo da Cultural o ano pasado, medíusenos a bandeira antes de entrar, unha bandeira do Arenteiro. Sacouse de metro unha paisana e mediu a bandeira. Se a bandeira se pasaba de medidas, a bandeira quedaba fora. Aquí estamos traballando por profesionalizar o clube, ou sea, o que nos están dicindo. Bueno, pois en moitos aspectos parece que seguimos dando pasos atrás. E é algo que quería comentar porque a min incomódame moito. E insisto,
non é contra os patrocinadores ni moito, ao contrario, válgame Dios, que falaron mal de ningún patrocinador. Teñen todo o dereito do mundo a exixir que se lle vexa a súa publicidade, pero esa xente paga, pero se nos pon ao mismo nivel que sea para todo. Se sacan as nosas bandeiras, haberá que retirar as dos visitantes ou acomodar un sitio onde podamos colocarnos nós, porque se nós entendemos que sobramos no campo, pois é tan sencillo como sentarnos a comer unhas pipas, ni máis ni menos, non queremos ser máis que ninguén, pero que a min tamén me senta mal pois que me traten peor que a xente que visita Espiñedo, porque eu cando vou a outros campos non me queda máis remedio que acatar as ordes deses campos, se non invítanme a coller a porta e volverme a marchar. Sin máis, vamos, e sei que houve xente que se sentiu molesta, eu aquí estou falando por min, eu non represento a ninguén, pero sei que houve xente que se sentiu molesta e algo que quería comentar, porque, oi, estamos de coña, pero que hai cousas que hai que ir cambiando ou polo menos tratar de facelo. E aquí xa acabamos o tema, porque se non teño corda para rato e sigo me cabreando, eu se me enfado, enlazo unha cousa con outra, e vai ser mellor que cala a boca. O Romérito, sei que alguén quería comentar algo que escoitei por aí. Non dixestes nada. Eu decía que aquí creo que hai dous puntos. Unha, que o patrocinador evidentemente está no seu dereito, evidentemente quere que se vexa a súa pancarta, eso é normal e legítimo, e despois o punto máis importante é a solución que se lle dá eso. O patrocinador... Unha é a vía rápida de quitar as bandeiras, se acabou a historia, e outra é que se pode buscar unha solución para que poden estar as bandeiras e se pode haber a publicidade. É que neste caso, insisto, que non quero que se me malinterprete, non é contra ningún patrocinador ni nada que se lle parezca. Teñen toda a razón e todo o seu dereito. O patrocinador non paga a súa publicidade para que veña eu e poñer unha bandeira diante da publicidade do seu negocio e tapar algo que le está pagando. E non é xusto, nin está ben feito. Eu entendo perfectamente que a min que se me chama a atención por eso. Pero se a min se me chama a atención por eso, o que non é normal é que no partido de onte unha bandeira do Barça este todo ao fondo tapando propaganda dun patrocinador do equipo. Quen dice eso esta semana foi a bandeira do Barça. Era unha sola, unha bandeira dun metro, foi anecdótico. Pero non é anecdótico que cando ven Ponferradina, cando ven Cultural, cando ven Lugo, e tapan un lateral completo. Eso non é anecdótico. E iso non está ben. Eu nunca vin a ningún segurata chamarlle a atención por colocar unha bandeira. En cambio, a nosa é continuo. Sabemos que cada X tempo hai que sacar as bandeiras. Sácanse as bandeiras e punto, pelota. Insisto, aquí coñecémonos todos e ninguén vai ao campo montar lío. Eu son o primeiro que quero chegar á miña casa e estar tranquilo. Non vou discutir con segurata nin a pelexarme con ninguén. Pero é que me parece absurdo que a nós se nos trate desa maneira, mentres a xente que ven ver o partido desde fora se lle permita facer o que lle dé absolutamente a gana. Porque en Espiñedo é barra libre. Nós cando imos aos campos por aí adiante temos que acatar as normas, insisto. E se non te interesa, invítante a coller a porta e largarte, non hai máis. A discusión é moi sencilla. Ou asumes ou te marchas, non hai máis. A min sacaronme bandeiras, teño unha bandeira de Arenteiro, non vai a pensar nada que levo unha bandeira, en fin. No Toralín fixaron a sacar, no Anxo Carro fixaron a sacar, no Reino de León fixaron a sacar. Eu collo a miña bandeira, plego, meto no bolsillo, non pasa absolutamente nada. A xente que vai a Espiñedo ve o que pasa cos efeccións visitantes, insisto, non é unha cousa que este inventando eu. Pero, bueno, en fin, non quero falar xa máis do tema, xa a quen teña que chegar, supoño que lle chegará, se non é por unha vía por outra, e se queren tomar cartas no asunto bien, eso non, pois nada, pois sabemos o que temos que facer, non poñemos bandeiras e punto pelota, pero habrá que queixarse cando veñan os outros e as poñan outra vez. E no Romérito... Asamblea. Sí, aquí temos pendiente. No Romérito, pois a Raúl poñolle un 7. A pelota non quere entrar, condenándonos os erros nas áreas, pero pareceme que o equipo xoga, intento, hai pouco que reprocharlle a Raúl e quero incluir ao grupo técnico, vamos, nada, non lle reprocho nada, vamos. As cousas acabarán salindo, os goles acabarán entrando e seguiremos sumando puntos. Estamos cuartos, pouco que reprochar. Eu, cando marchei de Barbadás o día que Marquitos tirou o penalti á autovía, vi as cousas moi negras, pero moi, moi negras. Eu marcheime de Barbadás pensando moi mal. Hoxe estamos onde estamos, pois hai que seguir disfrutando, hai que seguir remando, hai que seguir apoiando, e é o que nos toca aos que estamos fora.
Exactamente. Se Pois, queredes Como lle- seguir como lle- non sei se queredes comentar. que non abra máis a Como boca. lle baixou a nota aí o Darío? Non lle gustou o set ese. Notable, Por revisión, por revisión. Para a revisión. Por Ah, baixou a revisión no, nota. e é que tas. no, é que eu estaba revisando as notas, a mí o que me envían todo por escrito é o que vale, non pero outra dixenche que palabra. despois Eu que que a subiu subira a que eu nota foi pensei el, mellor. Dixenche que a subira que eu pensei mellor. Vale. Bueno, eu Vale, antes vale. Darío, eu quero ya había cerrado actas, Carreiro. Ya había cerrado Eu actas. quero- Ya no había- eu quero rematar o tema do pospartido falando rapidamente de que, bueno, penso que hai certas cousas que pasaron, e xa comentou algo aí Carreiro no análise do partido, que pasaron en Espiñedo. Eu penso que isto é como cando tes esa moza, estás de puta madre con ela, e faiche ben, e ao final acaba a súa historia e non sabes o que tes ata que o perdes. Pois isto é igual. Te Eu poñendo penso que sentimental, Melito. no, é que é así, é que toca máis narices que a xente, sobre todo, pois eu non me vou esconder, e a xente que está localizada en tribuna, que sei que son xente contada, o que puido pasar outro día, que vayan ao fútbol para crear conflito, para incluso insultar a xente, insultar a xogadores. E a verdade é que me toca os huevos que non haxa, perdón a expresión, que non haxa eses mesmos ánimos ou esas mesmas ansias para animar como os 20 parvos que estamos animando todo o partido e cantando todo o partido. Entonces, penso que esa xente, eu non, xa o dixen hoxe a tarde, comenteino, isto non vai por nadie, e vai por todos, penso que non vou dudar de ningún alenteirismo de ninguén, pero penso que hai xente que se vai a facer o cafre a Espiñedo que sobra totalmente. E penso, e volvo a repetir o que dixen ao principio desta intervención, que non sabemos o que temos ata que o perdamos. E cando esteamos outra vez, que pasará en algún momento, vagando polos campos de provincial ou da autonómica ou do que sexa, pois acordarémonos deste momento e penso que hai que disfrutar e que cada 15 días Espiñedo sea unha continua festa rachada, que non debería de ser de outra maneira, independientemente de se o equipo xoga mellor, xoga peor, se este falla ou se aquel outro falla. Entonces, bueno, simplemente quería decir eso e que cada un faga acto de conciencia consigo mesmo e se cree que fai as cousas ben cando vai a Espiñedo, porque penso que hai algún que é un auténtico energúmeno. Eu non vou dar nomes porque tampouco os sei, pero bueno, sei que pasaron outro día cousas na grada e que non deberían de existir nin de permitirse, e bueno, que esa xente evidentemente pois sobra no campo para Eu mí. non sei o que pasou na grada, pero bueno, que é moi complicado, non sei, ao final a un neno podes chamar a atención, os adultos cada un somos donos das nosas palabras, non? Eu aí sí que xa me costa, non sei, insisto, non sei o que pasou, sei que houbo algo de ruído, eu era ao que me remitía, que o tema do ruído a veces pois fai máis mal que ben, neste momento pois axuda máis remar que non facer ruído, non? Non sei o que pasou, En nin o que cualquier deixou de caso, pasar, nin non estaba ali, e como non estaba ali non vou opinar dunha cousa que non sei. En cualquier caso, perdonad, y creo que esto es sintomático, ¿no? Ya es una cuestión casi como sociedad más que como afición en este caso. Es que es anecdótico, joder, y lo que no podemos es dar siempre espacio y voz a gente que hace el imbécil. Me explico. Si estábamos, porque fue una buena entrada, 1200, 1300, 1400, no sé los que fuéramos, Fácil, sí. lo que no podemos es quedarnos con un mal sabor de boca porque 1, 2 o 5 personas hagan el retrasado. Cuando el resto de la gente, yo creo que se animó, van un par de partidos seguidos en los que se anima bastante y siempre sacamos la lectura negativa de esta clase de cosas. Y yo creo que lo último que hay que hacer es dar voz a opiniones estúpidas. Entonces, si alguien considera que debe ir al campo a insultar a nuestros jugadores, a nuestro cuerpo técnico, lo que sea, tal,
Es un poco lo que decía Carreiro antes cuando vamos a otro sitio. Pues coge la puerta y arranca, tío, ¿sabes? Pero no creo que nosotros tampoco les debamos dar ni voz y sobre todo importancia. Porque probablemente es lo que busquen, ¿no? El sentir esa notoriedad de, bueno, pues al final pagar sus putas frustraciones en el campo con sus movidas. Entonces yo creo que eso, lo quería comentar porque pasa en todo, ¿sabes? Y al final, en vez de quedarnos con que, y de verdad lo creo, que las últimas 2 jornadas probablemente fueran las que ambiente más bonito hubo en Espiñedo, estamos hablando de que 1, 2 o 3, es que yo tampoco me enteré, y mira que yo me siento en tribuna y no me enteré de qué pasó, ¿eh? Así que imagínate. No, No hagamos se, eco de se, estas tonterías, de verdad. se o mensaxe non vai polo que pasou en concreto, senón vai un pouco por sobre todo dentro Entiendo do lo que clube, dices. sabes o que che quero decir, non? E Sí, claro, respecto ao que claro. falou Adrián, hai cousas que realmente teñen máis importancia que outras, e penso que non hai cabida para elas. Eu comento, isto leva pasado moitas veces en Espiñedo, non é a primeira vez, pero hoxe víame ca necesidade de comentalo, porque xa, aparte do que pasou antes do partido e despois de saber o que pasou despois do partido ou durante o partido, pois sentíame na obligación de mandar este mensaxe de, oye, vamos ir os que vamos a remar e a sumar, e os que non, que se queden na súa casa. Simplemente Correcto, eso. pero vuelvo a lo mismo. Y lo digo tanto para nosotros en el podcast, lo digo para cualquier aficionado que vaya a Espiñedo y lo digo también para jugadores, cuerpo técnico y directiva. Macho, si a ti te están diciendo todos los días que estamos de puta madre y viene un atabanao, porque además sabemos qué pasó, te para por la calle a decirte que nos tienen tomada la medida, que el equipo no sé qué, que no sé cuánto, pues hombre, tú lo que no puedes hacer, lo que digo yo, si eres mínimamente inteligente, es quedarte con esa anécdota, quedarte con esa excentricidad, en lugar de quedarte con la norma. Y esto es lo mismo, joder. Para mí, y yo, igual vosotros en el fondo al final tenéis ahí vuestro ecosistema y no os enteráis mucho de lo que pasa afuera, pero los últimos 2 partidos son los 2 en los que más y mejor se animó en Espiñedo. Pues ya está. Si hay 2 pavos que quieran hacer, o pavas, que la verdad que no sé quiénes fueron, que quieran hacer el imbécil, pues que lo hagan. Pero no le demos bola. Bueno, pasamos ao Bueno, seguinte, rapidamente. pois nada, sí, que nos entendimos un pouco Hai máis que da darlle, conta e nada, hai que pasamos darlle. entonces a falar do próximo partido. Ese próximo partido domingo ás 12 da mañá vamos facer unha pequena previa dese Sestao Arenteiro. E pon a Pois clasificación. aquí estamos xa para falar dese próximo partido. Emilito, queríame chivar así en petit comité que puxera a clasificación, pois pois Quereches estuvo marcar Pérez mal na Toreno como masa. Sí, exactamente. xa aproveitando un pouco xa para falar do partido do próximo domingo, que vamos a dedicar moi escuetamente porque xa nos estamos quedando un pouquiño sen tempo, entón vamos ir deprisa. Bueno, antes de que pinche a clasificación, comentar que todos os de abaixo gañaron, todos os de arriba, excepto a Cultural Leonesa, porque ademais xogaba contra outro rival directo, que era o segundo clasificado, o Nástic, pincharon. Aí tedes, Cultural Leonesa ahora destacada con 33 puntos, 25 puntos Nasti segundo, terceiro Real B 24, Arenteiro cuarto 23 e Baracaldo 22, pero xa vedes o comprimida que está a clasificación, que de nós, por exemplo, o cuarto, o primeiro que está en descenso, que é o Athletic B, simplemente 6 puntos. Fala do igualada que está a categoría. O domingo enfrontarémonos ao Sestao, colista, si que é certo que está un pouquiño máis rezagado. É un equipo moi curioso, eu vou vos dar xa rapidamente un repaso moi breve do conxunto vizcaíno.
Dos últimos 7 partidos solamente conseguiu 2, pero 2 victorias de moito prestixio en Zamora e no Reino de León, parecían un poquinho, sobre todo esa do Reino de León, un punto de inflexión, gañando por 1-2, pero despois deso levan 3 partidos consecutivos en gañar, e 2 perdidos, os últimos 2 perdidos. Bueno, decir que é un equipo que cambiou literalmente enteiro, cambiou de adestrador, creo que quedan 3-4 xogadores do ano pasado, equipo menos goleado o menos goleador da categoría, con 11 goles, entre Leandro e Chaniz, que o ficharon de Unionistas, creo que levan 6 ou 7 goles, se non me equivoco, entre os dous. Bueno, é un equipo que a min personalmente me gusta, ten xogadores bastante interesantes, os que falo, os dous dianteiros a min son bastante do meu agrado, que teñen bastante gol, pero sí que o resto dos xogadores nesa faceta non está aportando goles, como debería mellor de estar aportando o xogador do Rayo Majadahonda, que seguro que tes o recordo do Carreiro, que che gustou moito, Sergi García, o que xogaba pola banda esquerda o día do Majadahonda, seguro que te acordas. Teño un xogador que selectiva. Tú tens memoria selectiva, non? E logo tamén quero destacar a un xogador do centro do campo que é indispensable po adestrador do Sestao, que é Marcos Bustillo, que veu do Racing de Santander coa carta de liberdade, xogador bastante novo, que ano pasado estaba no filial, pero xa debutara co primeiro equipo en primeira federación, todo o xogo do Sestao casi que pasa por il, non? E, bueno, un equipo que a verdade que se estaba facendo bastante forte defensivamente, que andan caixando moitos goles últimamente, que non é creen de conseguir marcar moito, e creo que está sendo o seu debe, e que nas llanas tampouco se está facendo forte como era o ano pasado. Entonces, bueno, non sei como vedes este partido, en que momento chega, se o vedes moi perigoso ou que sensación vos dá? Bueno, a ver, o Barça viña de 9 xornadas sin ganar, non? Bueno, pois, que queres que che diga? E os partidos no País Vasco, bueno, son como son. Son como son, fútbol do norte, non? Gustaréme saber como chegamos nós, e por nós digo o staff, a plantilla, non nós en particular, pero como chegamos nós psicolóxicamente, despois deste mes, no que xogamos ben, pero non se traduciu en resultados. Non sei se o equipo pode estar un pouco minado nese aspecto, perder un pouco a confianza, que é natural, non? Cando os resultados non acompañan, entón, dependendo deso, pois eu penso que podemos ser máis optimistas ou menos, o que está claro que vai ser un partido complicadísimo. Milito, vai haber desplazamiento? Confirmamos. Estáse, ademais, ahora mismo o forno estáse quentando ahora mismo. É dicir, estáse a logística aí preparando. O sea, que sí que vai haber desplazamiento. Cuadra un pouco mal a ponte, non? Porque cuadra... Podía ser peor. Pero bueno. Porque o partido é o domingo pola mañá, non? O domingo ás 12 da mañá. Sí, saldrá a expedición o viernes, se fará un alto no camiño para avituallamento. Que a expedición iba o venres, tiño bastante claro. O sábado volvese botar a estrada. Vai por etapas. Isto como unha UCI World Tour de unha semana, o mellor, pero reducida a un fin de semana. A mí isto parece ben, eu son un gran defensor en xeral, xa tanto na casa, pero máis incluso nos desplazamientos, que o fútbol ao final é a excusa. Hai que pasarlo ben sempre. Totalmente. No tocante, Gonco, no tocante, bueno, o que querías comentar, pero no tocante ao Arenteiro, que agardades? Eso, o sea, yo creo que la clave la daba Carlos, ¿no? La cabeza no es todo, pero la cabeza es casi todo. Entonces, yo soy de los que creo que se crece desde los resultados y no desde las sensaciones, aunque evidentemente ayudan o deterioran. Y creo que estamos en un bache. Sabíamos que iban a llegar los baches, evidentemente, no iba a ser toda la temporada de +3, +3, +3. Y ahora veremos un poquito de qué estamos hechos, ¿no? Porque ahora viene lo realmente difícil, cuando vienes de hacer cosas bien y que el resultado no se da, pues habrá que verlo. Yo personalmente creo que no hay partido fácil en primera ref para el Arenteiro, aunque lo pueda parecer por lo que dice la clasificación,
lo dijimos varias veces aquí, si sacas el pecho te lo hunden, así que espero un Arenteiro que salga al 200%, hiperconcentrado, que minimicemos al máximo los errores tontos y que volvamos a ver ese equipo que es una roca en defensa. A partir de ser una roca en defensa y de no cometer errores tontos, pues lo demás irá llegando. Y si no llega, pues bueno, iremos viendo cómo solucionar. Se estaba un equipo moi necesitado que non vai regalar nada. Sí, Un paseo non veñen vai moi, ser moi, eso. moi necesitados, a Por verdade. eso, por eso, por eso. Tema alineación, Pues la que hai. Cale a duda, vai ser algo banal. non sei, No, pregunto, no se creo que esté. vedes algún troco. Eu Pues, escoitei outro día por aí que co mellor Javi Moreno ou Javi Oviedo tiña que ir para o banco, non sei, escoitei cousas dese estilo, non sei como Eu vedes. vin a Joao... ¿Por qué nos estás preguntando? Eu vestido de estou vos calle. preguntando que alineación credes que vai sacar Jarlier, nada máis. Joao que sigue Entonces- lesionado. Joao, sí, o outro día non O estaba, domingo no... estaba vestido de calle, non estaba... Sí, non estaba de culto. Non sei hasta que Eso es. punto... Claro. Non sei, sentar a Javi é que me pon a min. Non... non sei. O sea, vamos a ver, una cosa es que nos preguntes, ¿qué haríais vosotros? Y yo soy de los que sí que creo que probablemente a Javi, pues un banquetazo le pudiera hacer bien. Y no lo digo como una medida disciplinante ni como una medida de castigo, lo digo realmente porque creo que le puede venir bien. En el sentido de, bueno, pues llevas unas jornadas que no estás rindiendo a tu mejor nivel, pues tal vez lo que necesitas es una semana de descompresión, de estar tranquilo y volver al ruedo la semana que viene. No hablo de pérdida de estatus, no hablo de quitarle galones, ni mucho menos, pero bueno, a veces los jugadores, pues por cansancio, que el cansancio muchas veces no son solo las piernas, es la cabecita, ¿no? Que está así saturada, está fea, y bueno, igual le viene bien ver un partidito desde el banquillo. El problema, pues lo que dice Carreiro, que si me tienen que llamar a mí para ponerme allí, pues que igual mejor que siga el bueno de Javi, aunque sea Por eso che digo, jugando. a ver, o toque de atención caeu seguro, pero que non hai ou eu non vexo moita combinación posible. A única combinación Ese es el. Está ya Iván Muñoz no banco. xa, bueno, Sí, que Iván Muñoz cuenta lo mismo que yo. de 10 partidos de non xogar un minuto. Vas sentar a Javi home, non o sei, eu non son entrenador, Non sei. vamos, pero non o sei. Eu dudo que faga. A min tamén me costa crelo, non sei, é un cambio moi radical, non o sei. Bueno, Que pensa Se Jardier? tuver igual efectivos, pero... Home, na defensa tenos. Iván desde o partido do Ponte non xogou, non? Prefiero. E no partido Iván, do Ponte xogou... O último No. partido creo que foi o do Ourense, Foi o do Ponte cando lle botou armas por riba do ombreiro ao... Creo que sí que foi o último, creo. Eu non... Hostia, é certo. É que non... Válgame Dios. Non sei. Últimamente Llano tampouco non está brillando. O que vai sentar a Llano é poñer a Berardochi. Berardochi non pisou o campo, é que é complicado. Pasas de 0 a 0. É que aí o que falaba eu López. antes do tema dos cambios. Claro, sí, no, que eu entendo que é que pasas de 0 a 100. Non vas, non sei, non vas. Falo como se que soupera o que vai facer, non, pero é que me costa crelo. Tíos que levan xogado prácticamente todo a meter un xogador que en 20 partidos xogou 10 minutos ou por decir unha cifra, vamos, que non. Xa, sí, entendo o teu punto, Carreiro. Complicado, non o sei. A min penso que se non vai facer cambios é por ese motivo, non porque se cadra il non pense que os cambios serían bons ou, pero bueno, que me costa. Moi ben, pois nada, esperamos entonces un pouco unha alineación parecida, non, Carlos? Sí, Están eu penso poniendo que fácil en ese sentido, Sí. penso que imos co de sempre, comparto o que dixo Gonco. Penso que de vez en cando ter unha semana un pouco máis relaxada e un pouco distinta podeche aclarar as ideas. Onte penso que Javi, pois despois do erro que deriva no gol, pois está un pouco sobrepasado pola situación. Entendo que iso é o que xustifica esa acción co defensa do Barça. Eu personalmente conozco a Javi, teño estado con el, teño falado fora do campo e pareceme unha persoa
que non vería capaz pola súa forma de ser de facer o que fixo, porque eso é, como dixo Carreiro, é unha agresión. Entón, eso dame a pensar que quizáis este un pouco unha agresión no contexto dun partido de fútbol, Sí, no sí, que sí, sí, estamos claro, sí. a 210 pulsacións, no que Sí. queremos gañar e queremos facer as cousas tal. Entón, penso que eso dame pé a pensar que está un pouco, digamos, pois eso, superado, ou mellor parcialmente, polo que está pasando. Entón, pois, pode lle vir ben unha semana máis relajada, sin cambiar o status quo, nin moito menos, pero outra vez. Eu, a posibilidade que vexo sería, que xa debe ser a cuarta ou quinta semana consecutiva que a digo, de mover a Mangel para o centro do campo e facer o efecto dominó, pero son moitos cambios, non creo que realmente se chega a facer eso, ou ao mellor estamos nunha Que situación suceda. que como os resultados non acompañan, pois ao mellor hai que darlle un xiro de tuerca, non sabemos. O que está claro é que os cambios son posibles cando os resultados non acompañan. Se unha cousa funciona, non a vas cambiar. Eso está... Ese tópico... É así. verdad. Bueno, pois... Veña, Os porra, resultados, sí. que non acertamos ningún desta semana. Va, 0-1. No, 0-1. Yo copio al bueno de Carreiro. eu quedo para o final. 0-2. Resultado gafas. 0-0. Empate justo. Fora da casa, firmo con sangre. Carlos de Inglaterra un 3. firmando la media inglesa. Correcto. Un 3. Hostia, xa Ay, estamos. Milito. vai chegar todo acerto de Que vez. pasa? Que pasa? Home? Nada, que nada, pasa? joder, a Un tope, tres, a tope. Un A 3, tope, Milito. un 3 antes de empezar a viaxe. Un Cando cinco. chego ao campo xa vai ser un 5 Igual é- ou un 6. Igual é un 5. cinco. Como decía A no día de- Couto, un Cando, cinco. cando cruce terrasteriano saia cal con 0-5. Sí, según A día como de- se come ben. A día de hoxe, un 3. Sen duvidar. Ojalá me O que non- equivoque eu, O que non entrou este Aves. fin de semana entrará nas llanas. Faves, Cachopo y qué más. No sé, ya se verá. Dios dirá, como se suele decir. Eu quedo. Bueno, nada máis, non? Do Como tema nada, máis previa. falta Darío. Ah, perdón, Darío, dalle. Dixo Xa 0-2. dixen Que 0-2. dixeches? Ah, vale, Espabila, Sí. Carreiro, espabila. Perdón. É que eu levántome dentro de 4 horas, Xa, no. Hai que darlle brío. Bueno, vamos a pasar entonces a novas, non? Que vos parece, rapidamente? Veña, rápidamente, un minutiño. Veña. Sí, muy rápido. Poucas cousas temos claras nesta vida. Poucas cousas temos claras nesta vida. A lúa escapado, sol a noite escapado día. A lúa Bueno, vamos ali, non, Darío? Vamos, aló. Ah, Claro que perdón, é, xa Benito. estamos dentro, perdón. Xa estamos. Pensei que ainda, hoxe estou despistado. Pensei que ainda estabas co stand-by. Nada, eso, bueno, xa vamos a... Hoxe vai ser unha moi breve o tema de novas, porque xa un pouquiño fomos desgranando cousas que ao millor que encaixaban máis neste apartado, pero bueno, xa lle dimos renda suelta ás opinións aquí de todo o mundo. Entonces, bueno, vamos falar dos resultados dos outros equipos seniors de Club Deportivo Arenteiro. Vou empezar hoxe cas rapazas, co Arenteiro femenino, pedazo de resultado, colleitado este fin de semana contra o colista da competición, o Lóstrego, por 7-0, victoria. Impresionante, as rapazas siguen nunha xeira triunfal, colócanse cuartas con 26 puntos, está todo moi apretado na parte alta, os 4 primeiros clasificados están en 3 puntos, e que é certo que o Rosalía terceiro e o Antas teñen un partido máis co San Roque, Casablanca e o Arenteiro. E a próxima xornada o Arenteiro visitará a casa do Sporting San Mateo, que está aí na parte baixa da clasificación con 6 puntiños, así que esperamos que nos den outra victoria
estas fenómenas. Unha pregunta, unha cousa só. Dime. Como é o dos ascensos? Sabedes como vai o tema na categoría das rapazas? Se Ainda non o ascenso teño. directo, se playoff ou... Ainda non o teño moi claro, pero polo que me sale aquí na clasificación e polo que comentamos outro día con Alba, coa adestadora na cadena SER, penso que ascende directo o primeiro clasificado e creo que o segundo vai a un playoff con outros grupos que hai da mesma categoría a nivel Galicia. Creo que vai así o tema. Pero bueno, Eso dijo, sí. heime de asegurar ben do tema e explicárvolo concisamente. E logo pasamos ao Arenteiro B, os masculino, o filial do Arenteiro, que esta semana visitaba unha parroquia que eu coñezo ben, que a visito todos os viernes, que é a parroquia de Angoares, ali en Pontareas, contra o Vila do Corpus, que estaba en descenso nesta xornada, e, bueno, sigue en descenso, e colleitaron un empate a un. Bo resultado fora da casa, sempre puntuar é bo, un puntiño máis, segue a xeira positiva do equipo verde, 14 puntiños, colócanse en 12ª posición, e pa semana pois van ao campo pa semana xogan na casa contra o Club Deportivo Caldelas, que está quinto clasificado, parece ser que é un equipo duro da competición. Ya está aí. Pois nada, por moita suerte. Exactamente. Pois, nada, non sei se queredes comentar algo máis ou pechamos o chiringo. Se anima o Milito a dar un resultado. Bueno, preguntaban por aí se hai autobús para ir a Sestao, pero non hai autobús para ir a Sestao. Vamos, particularmente. Non temos sitio para máis. Está o cupo cheo. Solo para de doc. Podemos levar aí na vaca do coche e amarrado. Eu traballo, seguro. Traballas, non? Bueno. Acabouse a moa vida. Eu vou desaparecer do programa unha temporada. Bueno, igual tens que facer aí un directo así nun descanso do camión en algún momentiño por aí. Non, mellor que non. En directo conduciendo sería bastante No, en increíble. directo conducindo non, que quero salvar os puntos, non quero do podcast ¿Cómo es como este, el pouco. de... ¿Cómo es el señor este de Barcelona? El de viviendo en la calle, durmiendo en la calle, que ahora conduce un taxi, que la va liando durísimo. Pues tú igual. Espera, eu que che digo, eu como do meu traballo, non como do podcast. O taxista, hai un taxista, sí. Un taxista, sí, en Madrid, sí. Pero sí, que tú non cobras. Sí, eu. Como? Cando corto Darío falámoslo. Becarios non. Bueno, a ver se algún chavales. seareiro máis do Arenteiro se anima a ir a Sestao. A ver, Agardemos algún ver máis alguna. habrá. Sí, seguro que sí. Mal Eu será. coñezo un bo aficionado do Arenteiro por esas tardes. Home, claro, avisaremos ao gran Martiño de Sestao. A Peña do Alenteiro de Sestao. Sí. É o presidente e único integrante, que é o que máis médico ten, sí, señor. Cuidado que hai un seareiro ali de Sestao, Claro, pois o presidente e o único integrante. Sí. Un grande, Sí. un grande. O De feito, tema... Didi, Carlos. No, acaba, que era... Non No, digo que de feito veu con nós a San Sebastián. Gustalle tamén a cidade de Donostiarra e veu con nós. Si, no, o que lle gusta é a festa tamén. Debe ser. O fútbol. O que quería dicir eu é que hai que confiar, que agora as cousas non nos están salindo, pero xa chegará o momento no que os que están os 11 de enfrente tampouco lle salan e nós levemos os 3 puntos. E seguimos xogando este nivel, máis tarde ou máis cedo, pois daremos a volta ao asunto e hai que ser optimistas e confiar nestes chavales. Pero como non vamos confiar? Confiamos o 110%. Eso Por es... descontado. As cousas Por poden favor. salir mellor ou peor, pero é que comprometidos están. Ao final imos acabar sumando de 3, non hai máis. Joder, que non estamos Estaremos- tan malos, que non estamos cuartos Hostia, en la descenso Porta. segunda división. La Porta, al loro, que non estamos tan mal. É que, vamos a ver, é que estamos falando como se fora un puto funeral, bancho. É que Cierra la silla, cierra la silla. joder, é que Campeonaremos, papa, campeonaremos. Vou soltar unha primicia para eses 14 usuarios que sei que vexo que quedan en directo. os Vamos a fieles. soltar unha primicia. O millor non podemos, pero eu penso que o podemos facer. Non, Non te viña moi arriba, a ver se vamos que liar dis? máis. Non, é unha primicia que nos ataña a nós. Ojo, Non sei, Darío, hostia. podo. Tú crees que podo? Non sei do que me estaba falando. O que puxen antes polo grupo, ou outro grupo de WhatsApp. Por cal diles, Marcha. porque temos unha dúcia. No, tú non estás nel. O desta semana. Sí,
Poñemos. Sí. Habrá que Sí. dar yo hype. Bueno, pues anunciamos que o mércoles a mañá teremos nos estudios da cadena SER a Diego Gómez entrevistando en directo, riguroso directo. E nada, esperamos que se queredes, pois aí o teredes para escoitar as súas verbas, o extremo de Amoeiro. A Diego Moeiro. Viña. Pero non vades a casa vos, a casa del. Estaría guai, aí cabó a tal, sería unha entrevista interesante. O mellor Pero probar ainda hai me que día a ver se facela. vos dan o xantar. Desde Cuidado. Moeiro. Un Amoeiro aí boviño, ademais. Grande Entonces non Diego. vos saca da casa, é mellor que non vaiades. Bueno, pois queda dito eso o mércoles a 1:10, sobre a 1:10, pois tedes aí entrevista con gran Diego Gómez. Exactamente. Pois nada, Venga, chavales. vémonos o domingo non nos vemos, que non, eu non vou asestado, pero vémonos o lunes que ven, como sempre, 8:45 da noite, aquí. É onde sempre milito. Na cantina. Perdí un avión Chao, chao. a Barcelona y aquí estamos os dous contando as horas.